Moi brevemente, se tedes algunha pregunta para... A parte para defender dereitos laborais que está pasando, que fai falta e está saindo esa argumentación por aí en sentenzas, tamén está aparecendo dentro da propia xestión administrativa. As intervencións municipais empezan a incluir esa cuestión nos seus informes, por exemplo, cando se trata de solicitar unha subvención da Deputación para a normalización. Supoño que tamén da Xunta, non se me deu o caso, pero empeza a aparecer dentro do funcionamento da propia administración, antes de que haxa ningún tribunal que o diga. Cal pode ser, na túa opinión, o camiño máis efectivo para parar isto e aclarar que iso de ter competencia se ten que entender non como están facendo ou empezando a facer, senón como ti decías? A ver, isto non é nada novo. Cando nas ordenanzas de normalización lingüística e logo nas ordenanzas fiscais introducimos a posibilidade de que se estableceran bonificacións fiscais en determinados tributos, por exemplo, para letreiros, publicidade, etc., tamén salía o interventor de turno, que pasa que daquela era da bella escola, non? Formáronse no franquismo e todos parecía enormemente atentatorio contra a necesaria confusión entre unidades e uniformidades, non? A lei de normalización lingüística contén tamén unha habilitación para establecer beneficios fiscais aos concellos. A contestación é esa. A contestación é ter preparada a resposta. A ver, históricamente, o 99% dos recursos contra medidas normalizadoras foron do Poder Central, non? Despois se incorporaron os colexios oficiais de enxeñeiros. Non sei por qué, ou si sei, pero non quero entrar nese asunto. É un problema da formación universitaria de cada quen. Despois se incorporou un determinado sindicato. Despois apareceron as asociacións fantasmas, primeiro en Cataluña, etc., e nos últimos tempos un dos elementos máis activos é o glorioso sindicato amarelo do Corpo Nacional de Secretarios, Interventores e Tesoureros da Administración Local, particularmente activo en Galicia porque ten enfeudadas varias parcelas da Administración. Que pasa aí? Pois pasa que teñen moito poder, nada máis, que hai que plantarles cara, pero vamos, eso que están dicindo eles valería para eles. Ti non eres, ti, que teóricamente eres fedatario e tens que facer as actas, non faz as actas, non coñezo ningún só secretario, salvo dos concellos pequenos que faga as actas, e entón que? Quen está contratado para facer o chollo, que competencia municipal desenvolve? E ti, que competencia desenvolves? É a mesma historia. Tan necesario é que exista un fedatario e un asesor legal, como que exista alguén que faga aplicar a legislación en materia de oficialidade e de normalización lingüística. É fácil de contestar. O personal que traballa en contratación, que competencia desenvolve? Eu vou insistir, eu creo que a resposta está dada ao principio. E os servicios da administración electrónica, informáticos e non sei que se contratan así, que competencia desenvolven? Tamén van facer un informe negativo? Sí, é verdade. Non son informes, son presuicios conforme a informes. Ti podes discutir que unha determinada actuación que vai a facer un concello choque coa lei de Montoro, non? Ou teñas que estudiar a idoneidade, o custe, etc., a persistencia, todas esas cousas que están na legislación actual para complicar as iniciativas políticas diversas. A ver, o máis triste de todo isto, sin presuicio de que aquí entran as compañeras agora e eu paro, é se supón que unha desas cousas interesantes da multiplicidade de concellos é que habería modelos diversos que un podería observar, nos que podería aprender e elexir. A uniformidade da que falamos antes de intentar que todo o mundo faga o mismo igual, privatizando e así sucesivamente, e logo pasa o que pasa, o que fai é empobrecer cívicamente o que son os bens de disfrute colectivo, os materiais e os inmateriais. Por que non pode haber un concello que desenvolva moitísimas actividades en materia de educación preescolar? Se o pode pagar, que é o límite. E outro que desenvolva moitas máis actuacións en materia de teatro de títeres. Por que non? Son competencias municipais en sentido estricto calquera das dúas? Non. Pero por que non o vai haber? Que rayo de sistema é este? Todos estamos interesados en que xa
diversidade de modelos políticos e de actuacións diversas. Entre outras cousas, porque estamos falando de concello, se un pode ir ao concello do lado e ao do lado, non? O interesante sería non que todo o mundo fixera o mesmo, senón que cada quen se especializara naquelo que mellor lle fora ou para que tuvera máis recursos. Espera polo micro, que xa... Espera polo micro, se non te importa. Soco falou polo micro. Era coñecer a túa opinión ao respecto de que poderíamos facer, aparte de facer unha fotocopia de toda a legislación que deixas aí, enviar ya a Valentín, ao secretario xeral de Política Lingüística, que non sei por que non está aquí, porque a verdade que isto debería de coñecelo, ou se non o sabe, que, insisto, si che parece contraproducente ou estaría ben que solicitásemos da Secretaría Xeral que se pronunciase a propósito das competencias en normalización, que sacase unha orde, chámalle como queiras, un escrito enviando aos concellos e dicindo, miren, non, fagan o favor e non paralicen este tema. A ver, eu te podo contestar a título personal o que eu penso. Ti fas a petición esa directamente así e non vas conseguir nada, aínda que o consigas, como se estuvera Valentín aquí adiante. Digamos que a Dirección Xeral de Política Lingüística non está nos seus tempos máis esplendorosos, non? En materia de poder efectivo e medios. De feito, é evidente que houve unha regresión manifesta. Cando conseguimos colocala no centro do poder, non? Dependente da presidencia, marcha atrás e volve a estar na Consellería de Educación e como un órgano de poder enésimo e limitadísimo nas súas posibilidades interdepartamentais. Eu creo que é preferible elaborar, moverse e sentar para entendernos a doutrina. E nese sentido, sí podes negociar desde unha certa posición. De todos os xeitos, se poden discutir as convocatorias de axudas. Non só se poden discutir porque a un non lle gusta como se dan, sino polos seus contidos, por entender que están desenvolvendo malamente as leis que teñen que desenvolver, como mandatos e non como posibilidades, porque aquí últimamente está reducíndose o asunto que o da normalización lingüística, bueno, é unha posibilidade así, secundaria, etc., non é un mandato de cumprimento inexcusable, a diferencia de outras cousas. Entón, se pode participar na elaboración das convocatorias e das normas, agora empeza a haber máis mecanismos que antes, inda que antes tamén os había, sexan directos ou pola vía de iniciativas legislativas, e se pode intentar condicionar as convocatorias para fortalecer a posición. De todas formas, tamén o digo, se o contrato é un contrato laboral temporal ben feito, pois é un contrato laboral temporal. Se pode diferenciar entre a creación de prazas e a creación de supostos de contratación laboral temporal. O problema é o fraude. E contra o fraude, a única posibilidade é, no tempo de vixencia do contrato, cargarse de elementos de proba. Pero aí xa vos dixen ao principio que teño unha posición un pouco esquizofrénica, porque a mí me toca defender a actuación do Concello de Vigo en relación con pretensións como as que vos estades apuntando agora. Entón, tenéis que comprenderme. Estou un pouco... Soco. Non, tes aí. Supoño que condicionado polo exemplo que che suxeriu a organización de que saía o tema da competencia nunha demanda de fixeza, nunha relación laboral, vaise che a cabeza un pouco a eses casos, pero estános aparecendo a cuestión da competencia cando se trata de, por exemplo, no Concello de Santiago, de crear nunha nova praza ou de contratar xente nova, non de debater que relación ten ese persoal contratado anterior, senón de contratar xente nova ao abeiro dunha convocatoria de subvención, neste caso da Deputación da Coruña, é dicir, que hai un organismo que ofrece diñeiro para que crees máis prazas e o outro organismo di non temos competencias. Vale, ben, a ver, aquí algo de eso hai. Pero, bueno, ese é outro tema. A ver, vamos a ver se nos aclaramos. Eu vin a sentencia. Púxenme no lugar non de quen resolve esas sentencias, senón de quen promove o asunto e intentei
suministrarvos todo o que eu sei que podo considerar útil para discutir ese elemento argumental, que, insisto, a mí me parece secundario. A outra parte do asunto, por aí, tampouco convén mezclar as cousas, porque senón nos facemos un lío todos, son as modificacións da Lei de Réxime Local pola Lei 27/2013 do Estado e a correlativa de Galicia, que é a 5/2014. E aí tamén hai que lerse con cuidado as leis, porque a lei galega, inda que di que é de medidas urxentes para desenvolver a lei dos seus colegas de Madrid, é unha lei que di que en historias xa anteriores eso queda moi limitado. Son os mecanismos que hai, non sei se van a falar agora a Maica e a Alicia do asunto, así. Ese é outra historia, é outro aspecto do problema. Eu estuve intentando explicar se a nosa argumentación é o Concello ten competencias en materia de normalización lingüística como as ten en materia de deportes ou non sei que, vamos mal. Eu creo que esa non é a línea. Esa línea poden xa tumbar con unha simplonada como a contida nesa sentencia. A outra parte é o seguinte, hai medios comuns para o funcionamento municipal. A cuestión da lingua vale para todas as competencias. O igual que vale para todas as competencias, a cuestión do asesoramento xurídico, do control económico-financeiro, etc. Para todas. E, desde logo, a estas alturas, ninguén modificou a lei de normalización lingüística, nin a do uso do galego, etc. Nin coñecemos ningún concello que este normalizado, verdad? No sentido de que funcione con normalidade, entre outras cousas, porque o máis absurdo do asunto é que quen está forzando a necesidade da figura do técnico de normalización ou do servicio de normalización é a propia comunidade autónoma cos cambiazos normativos que están tendo. O último é, hai pouco, aproveitaron unha sentencia do Tribunal de Xusticia da Unión Europea que fai algo tan evidente como eliminar as limitacións por idade para poder presentarse á policía local, non sei por qué. Alguén de 31 anos non se pode presentar a unha plaza de policía local e un de 29 sí. Extrañamente, non quitaron as limitacións de altura, non sei por que os moi altos ou os moi baixos non poden ser policías locais. Deve ser por unha cuestión estética, para facer xogo cos alcaldes, que son todos guapos e altos, non? É unha historia absurda, o sea, a estas alturas que sentido ten iso? Pois é así. Aproveitan esa modificación para cambiar o último reducto que había na legislación galega de exixencia de coñecemento do idioma oficial, que ademais era avalada pola xurisprudencia do Supremo desde a primeira sentencia do Tribunal Supremo, que valida que nunha convocatoria para ser policía local hai que coñecer o idioma propio, unha sobre o Concello da Estrada. Unha sentencia moi boa. Desde entón non se discutiu eso. Bueno, acaban de cargalo. Tanto vale saber galego como ter un titulillo ou a correspondente convalidación. Co cal, calquera de vos que teña algún tipo de estudio, non? Por exemplo, unha licenciada en Dereito. A mí que non me pregunte nada de Dereito, xa sei que teño o título. E o mismo vale para todo o mundo, non? Se un celga ou a convalidación por ter feito bacharelato vale para acreditar o coñecemento, todo vale. Para que hai oposicións, nin probas, nin para que hai que estudiar. Claro, que logo pasa o que pasa, que salen esos informes xurídicos. Hai moitos elementos que xogan e sempre os haberá, e algúns son permanentes e son os presuicios por moito que se reformulen, e outros son elementos normativos novos. Claro, vivimos no momento no que vivimos. De recortes, de recentralización e de reuniformización. Si somos medianamente inteligentes, tenemos que adaptarnos ás novas realidades e mover as pezas correspondentes, non? Eu o que si digo é que non convén mezclar todo. A cuestión dos informes dos altos funcionarios municipais polos... A ver, neste momento, por que nacen os secretarios, os interventores e os tesoureiros? Quen os crea e para que? Calvo Sotelo, no Estatuto Municipal, para ter uns comisarios políticos do Poder Central dentro de todos os municipios. Co tempo pasaron a ser asesores xurídicos fedatarios e non sei que, pero neste momento, coas últimas reformas en materia de réxime local, en moi boa medida pasan a depender directamente de Madrid outra vez. Ou non? Sí ou non? Nada novo baixo o sol. Ben, temos que cambiar
cambiar de mesa, non cambiamos de tema porque vamos falar da recentralización de servizos e soben agora Conchi Cochón, Alicia Otero e Maica Pazos.